Conta a mitoloxía que Artio era a deusa celta da natureza, unha muller forte e loitadora cun poder comparable ao do mar. Artio é sinónimo de forza, ao igual que as ondas do mar golpeando as costas galegas. A forza da deusa, do mar e da natureza galega xúndanse agora nunha bebida isotónica chamada Artio Atlantic Isotonic. O produto mestura auga salgada con doce para cubrir as necesidades de mineralización que o noso corpo necesita. Nos o que vimos a propoñer é que a aportación de minerais sexa dunha forma natural a través da auga do mar e que sustituía tanto os refrescos que están azucarados ou edulcorados. A idea xurdiu cando os creadores viron ao triatleta Iván Raña collendo auga do mar tras un adestramento en Carnota. E nos dixo que lle recomendaran que estuvera lendo estudios que para evitar calambres que era a mellor opción que podía ter mezclar 20% de agua de mar con 80% de agua de manantial. E decía que iso non era casualidade, que de feito se do plasma sanguíneo quitamos os glóbulos blancos, os glóbulos vermellos, as plaquetas, o que nos queda é un plasma que ten exactamente a mesma concentración de sales que podemos atopar na agua de mar isotónica, que son 9 gramos por litro. E a gran particularidade de esa concentración salina é que a proporción entre os minerais, sodio, magnesio, potasio e calcio, é exactamente a mesma que temos no sangue, co cal temos plasma mariño no sangue. O produto ten dúas versións, unha para deportistas de élite e outra para consumo diario. Ademais, pode desgustarse en diferentes sabores. Temos unha versión que chamamos Artio Pro, que esta é, digamos, a idea básica, que simplemente leva 20% de agua de mar con 80% de agua de manantial. Esta é que recomendamos para todos os deportistas, para días de esforzo intensos, tanto antes, durante como despois do exercicio. E despois temos a versión que chamamos Artio Saúde, que é a que vai un poquinho máis enfocada ao consumo diario, de deporte menos exixente ou calquer persona que quere tomar un refresco cos seus amigos nunha terraza. Artio Saúde leva 10% de agua de mar e leva sabor de limón ou de laranxa. O paso polo coworking de Vilanova axudou a estes emprendedores a coñecer o mundo empresarial. Axudounos a coñecer máis o mundo, nós que non somos empresarios, que vimos do deporte, amosáronnos como funciona realmente, dernos os recursos para entrar no mundo empresarial estrictamente. O coworking conta cun gran plantel de titores que orientan e guían aos emprendedores no seu proxecto. O programa permite aos participantes coñecer os pasos que teñen que dar. Pero si nos faltaba o mellor unha visión externa moi obxectiva e moi directa que nos pusera no sitio, nos fixera ver as cousas que ao mellor a nos parecían que eran moi boas ou moi malas, que eles as puseran sopesándoas con baremos obxectivos. E creo que foi, digamos, para nós a mellor lectura do EOI do coworking foi quizás esas, a ter unha versión externa de varios especialistas, cada un no seu campo, que nos foron guiando a levar o obxectivo da nosa empresa onde nos queríamos. Obxectivos que Artio vai cumprindo pouco a pouco. O produto xa se pode localizar en tendas de nutrición e herbolarios en algún supermercado. Os pasos a dar agora é seguir entrando nos diferentes mercados e chegar ao máximo de persoas posibles. Seguir co proxecto, loitando polo deporte, polos deportistas, pola saúde da xente, e chegar empresarialmente, a concienciar a xente e abarcar esa cuota de mercado mínima para introducir unha bebida saludable no mercado. Pero o gran obxectivo de Artio é chegar ás Olimpiadas de Tokio cos deportistas aos que patrocina, un apoio que vai moito máis alá da súa carreira deportiva. Artio tamén ten un programa de inserción profesional para dar unha saída aos deportistas unha vez finalizada a súa etapa deportiva. Deportistas minoritarios que aspiran a chegar aos Xogos Olímpicos teñen moitos problemas para poder financiarse, para poder chegar a cumprir o seu objetivo. Como falábamos antes, a duración da súa vida deportiva é tamén moi curta. Pretendemos traballar en dúas vertientes. A primeira é en ofrecerles soporte económico para que podan lograr os seus objetivos. E a segunda é tamén que dentro da nosa empresa, por exemplo, un dos nosos traballadores vende un programa de deportistas galegos de alto nivel que o que fan é buscar unha reinserción laboral cando o deportista cumple a súa misión deportiva. Un produto que representa a deusa da natureza non pode producirse doutra maneira que respetándoa. A empresa ten cuidado do medio ambiente en todas as súas fases de fabricación. Unha razón máis para definir a Artio como un proxecto deportivo e de saúde.